A Secretaría Xeral para o Deporte ven de sacar de novo a licitación as obras de ampliación do complexo deportivo da Fieiteira, no que se prevé a construción dun módulo cuberto de atletismo. A actuación quedara deserta cando se sacou a contratación no verán pasado, a raíz do encarecemento de parte dos materiais da construción. O novo orzamento, logo de actualizar os seus custes, ascende a máis de 1,3 millóns de euros, IBE incluído. O rexedor confía en que a actuación levante agora o interese das empresas para que poida ser xa unha realidade no primeiro trimestre do ano que ven. O ano pasado tiñamos a triste sorpresa de que o módulo de atletismo quedara deserto, iso fixo que aquel proxecto que inicialmente non chegaba aos 800.000 euros huberase que reformar. En estes momentos xa saleu a concurso a súa licitación por 1.350.000 euros, que costeamos as dúas administracións, Xunta e Concello, que hasta mediados do mes de abril pois tense a posibilidade de presentar ofertas e esperemos que esta vez pois sea unha realidade para que en eses 8 meses de construcción que ten, pois no primeiro trimestre do ano que ven tamén se poda xa utilizar polos nosos rapaces e por figuras tan xenlleiras como Ana Peleteiro cando veña a seu pueblo e cando teña a necesidade de entrenar, non? A nova infraestrutura deportiva incluirá unha zona de adestramento cuberta para atletismo, mediante un módulo que conta con pista de 5 rúas, zona de saltos e lanzamentos. Tamén haberá habilitados espazos para ximnasio, sala de musculación e actividades de tecnificación para a práctica de taekwondo.